van os mariñeros pro mar. Non te aflixas, Marusiña, porque cada noite o claro luar regresará. Que si volverán, que non volverán, ni las horas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, ni las horas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán asiña. Vense brancas ala non se voan, tres gavotas nun outeiro. Marusiña, lonxe a lanchas están, dos mariñeiros do seito. Que si volverán, que non volverán, ni las horas unha tras outra, pero o corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, ni las horas unha tras outra, pero o corazón de los suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán asiña. Que si volverán, que non volverán, ni las horas unha tras outra, en el corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, ni las horas unha tras outra, en el corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán. No grupo de, bueno, xornadas, non, sí. É así, ademais é fácil de acordarse, no Facebook de xornadas de información sociosanitaria están colgadas todas as charlas. Entonces, aparte do que escoitedes aquí, se queredes volver a escoitala ou cualquier pariente, familiar, pois están no Facebook, se chama así, xornadas de información sociosanitaria, e aí están colgadas todas as charlas, esta e as que vos interesen que podades escoitar. Un momentiño, quero facer un inciso. Dime un inciso. Fixen este grupo porque estas charlas nunca non as organiza Terra de Outes. Xa. Terra de Outes o que ten, organiza outras historias, pero non organiza como cando organiza outras cousas como poden ser a Miñado ou outros temas. E quen organiza sabrei quen as organiza. Bueno, sí. Vaya a ser Terra de Outes. Terra de Outes colabora con isto, con Vale, como decimos, a Asociación Cultural Terra de Outes, aí aparece, como sabedes, o que vos acabo de decir, e a Xerencia de Xestión Integrada, que nos dá o visto para poder realizar as charlas. Esta será, polo tanto, a terceira deste ciclo e a 130 desde que comenzamos esta aventura. Emplazarvos, como sempre, a seguinte charla agora, ainda que o recordarei despois, como sempre se me escaquea así alguén antes de que rematemos. A seguinte charla será o 26 de xaneiro, xa volvemos ao último xoves de cada mes para que cambien este mes de decembro polas datas, e o que falaremos o 26 de xaneiro será sobre o tratamento que fai a prensa do tema sanitario. Eu creo que unha charla que vai a ser moi interesante. Teremos a sorte de contar con María Ovelleiro,
que é, bueno, licenciada en xornalismo e é a directora do periódico Nos Diario. Entonces, bueno, ela vai a facer o enfoque de como trata a prensa todo as cuestións sanitarias. Creo que é unha charla que vai a valer a pena porque tampouco falamos nunca desto, non? Entonces, como este ciclo é un ciclo moi social, pois este tema considerei que era interesante. Ben, e sin máis presentamos a Ángel Lado, xa quedou presentado, pois xa coñecedes todos, entonces así xa non me enrollo máis. Ángel Lado é, bueno, compañeiro no Centro de Saúde, especialista, por suposto, de atención primaria aquí no centro. Espera un momento, e leva aquí pois sobre 31 anos, 33 anos, levou 33, exacto, é o intermitente. Unha xeración completa levamos aquí, para ben e para mal. E eso, sin máis, Ángel, lo coñecedes todos. Pues, bueno, nos vai a falar dunha charla que, en principio, aquí Vicente, por eso había que esperar por él, pues estaba moi empeñado en que faláramos destas cousas. Eu creo que o síndrome da polio, como tal, a polio estaba erradicada en unha enfermedad que nós non controlábamos porque nunca vimos ningún caso, pero sí que o síndrome post-polio é algo que se está producindo agora e, bueno, nos explicará ahora. E o tema do papiloma, pues tamén era algo que estaba aí como vacinación en mulleres polo tema do cancro de cervix, pero que agora, e con 12 anos, se vai a vacinar os homes porque se sabe que ten relación con a aparición de diferentes tipos de cancro este virus. Entonces, bueno, Ángel nos vai a falar de todo isto e, como sempre, pois xa sabedes, dar gracias a Elvira, sobre todo cando acabemos e este todo ben. Vale, moitas grazas a todos e, por suposto, a vos. Bueno, boas tardes logo, gracias a todos por acudir. Bueno, espero que non se marche ninguén. A charla vai a ser bastante corta, a pesar de que son dos temas bastante diferentes entre sí. Unha enfermedade, como dixo o meu compañeiro, prácticamente erradicada, ainda que non de todo. É unha enfermedade que está de plena moda, non? En medicina, como en todo, hai modas, hai momentos en que un tema se volve, como din, trending topic, ou sea, de actualidade, e iso non ten nada que ver co que pasa na realidade dos enfermos, non? En realidade, agora, desgraciadamente, a moda deberían ser os ancianos, a soedade e todos os problemas que se plantexan de testamento vital e de últimos cuidados, de cuidados paliativos. Eso é a moda neste momento en Galicia. Bueno, que teñen de común esas dúas enfermedades que son tan dispares? A polio e o herpes, o virus do papiloma humano. Pois o poliovirus e o virus do papiloma humano, que teñen de común, evidentemente, é que son virus. E teñen outro tema en común, que é o das vacinas. Ese é o tema realmente que vai a ser o fondo continuo da miña presentación. Para saber o que significan estas enfermedades, hai que saber o que significa o que é un virus. Nós estamos compostos, como todos os seres vivos, incluídos as plantas, por células, que son as unidades que son capaces a permanecer e multiplicarse. Se alimentan, se nutren, intercambian co seu entorno todo tipo de sensacións, digamos, ou de produtos, ou de comunicación, e son tan pequenas que no ancho dun pelo poden caber 6, 10, dependendo do tamaño da célula. Estas células son diferentes para cada órgano, están especializadas. Pois hai unhas células para, como sabemos, para pensar, as neuronas, temos unhas células no aparato digestivo, temos unhas células na pel que van, a medida que se van externalizando, salindo para fora, van morrendo e van dando lugar a esa descamación que temos cando que é continua, porque, bueno, que se temos unha molestia na piel ou unha nudez ou tal, vemos que se fai máis visible, non? Bueno, cada órgano, en resumen, ten un tipo de células diferente. Estas células están continuamente a través de
certos medios, como son as neuronas a través de certo medio eléctrico, intercambian mensaxes a través de electricidade, gracias a eso pensamos, nos movemos, sentimos, pero tamén hai unha coordinación, digamos, de todo o organismo, de todas esas células a través das hormonas, por eso son tan importantes. Como podemos comprender que seamos nós tendo tantas células diferentes? Pois todas as células están en continua reproducción, hai unhas, sobre todo as da piel, estánse continuamente recambiando, morrendo e nacendo outras, e as células do intestino, esas son as que máis se modifican. Sin embargo, as neuronas non son capaces a multiplicarse, porque realmente as neuronas son as que nos manteñen a nosa integridade, a nosa forma de ser. Se estuveran continuamente multiplicándose e desaparecendo, pois estaríamos nosotros tamén cambiando continuamente, non seríamos o que somos. Esa é unha das razóns pola que as neuronas permanecen, e polo que nos resulta tan triste a enfermedade de Alzheimer, porque realmente ao perder neuronas perdemos o que somos nós, a nosa memoria e a nosa capacidade de relacionarnos. Temos entonces esas células, nos vamos a poñer no caso dunha célula que é capaz, como digo, a manterse e a reproducirse. Iso é gracias a que dentro dela ten, digamos, unha fábrica e ten tamén unhas instruccións, o sea, un manual. Sin ese manual é imposible que todo funcione ben, pois ten un manual. Ese manual é o que chamamos o famoso ADN. O ADN que foi un gran descubrimento e que se veu que de unha forma moi sinxela era posible crear organismos vivos, da nada, digamos. O que pasa é que esas células son capaces a través dese ADN a formarse, e ese ADN, as instruccións que dá ese ADN non só fai que se cree a célula e que se organice, senón que se multiplique. E se multiplica dividíndose en dous e dando dúas células de cada vez. Que pasa cos virus? Os virus realmente, cando digo que de organismos, de que todos os organismos vivos teñen células, os virus realmente non son capaces a reproducirse sin a célula, sin meterse nunha célula e multiplicarse con ela. Entonces, hasta que punto os virus son seres vivos? Non está moi claro, nese sentido, de que se poidan reproducir por sí solos. Entonces, o que ocorre é que esa célula que ten unhas instruccións que son o ADN e a célula en sí, ca súa membrana, ca súa parte personal, digamos, dela, que non se esparce no medio onde está, o sea, é algo, é como, digamos, unha bola donde dentro hai unhas sustancias que son as capaces a crear esa vida, a mantela, e un intercambio continuo co exterior. O intercambio é de moitas maneiras, pero hai unha maneira especial que é a que usan os virus, que son os receptores da membrana. Esa membrana que recubre a célula, ademais de intercambiar sales e azúcar e un montón de produtos co exterior, tamén ten capacidade de intercambiar cousas máis grandes que esas partículas de sal, de azúcar, todo iso que a alimenta. O virus, entonces, como non ten a capacidade de fabricarse a sí mismo, necesita entrar na célula e controlar o ADN da célula que invade e obligala a fabricar virus, de tal forma que despois de entrar e poner a fabricar virus, de cada célula poden salir de 100 a 1000 virus. Eso quer dicir que en horas é capaz de reproducirse e a dar unha cantidad infinita de virus, prácticamente incontables. Por certo, se falamos dunha célula, falamos de algo que no ancho dun pelo da cabeza caben 6 a 10 células.
O sea, é tan pequena que non, por eso non a podemos ver, e por eso no organismo hai millóns de células, se nos poñemos a contalas. Bueno, aquí poño un vídeo de como uns virus invaden unha célula. Aí están os virus nesa pipeta, vai a gota con virus, no medio de cultivo están unhas células que se van reproducindo aí, e ese é o núcleo onde está o ADN, que son as instruccións para fabricar, para duplicar a célula, para fabricar outra célula. Esos son os receptores, e aí é onde o virus se coloca, e a través disso é como unha chave dunha porta. El abre a porta e entra na célula. Entonces chega ao núcleo, desfaise da súa coberta, entra no núcleo e ordena que se empecen a fabricar miles de virus iguales a ele. E logo despois, que pasa ca célula? A célula morre e solta os virus e volvemos a empezar. Pode ocurrir tamén que algúns virus, por iso é importante, que producen cáncer, poden alterar ese ADN da célula e entra a complexidade. Bueno, que pasa? Agora cambiamos ou damos un paso máis adiante, non? Dentro do organismo hai moitos tipos de células, como dixemos, e hai unhas células que están exclusivamente para defender o organismo de corpos diferentes a él, non? De manter a integridade, que non poida entrar un germen e reproducirse. Pero o virus é capaz a evitar que a célula, por exemplo, un dos mecanismos é que a propia célula morra antes de que o virus se multiplique, pero o virus é capaz a evitar que esa célula morra, hasta que se duplica. Claro, cando se multiplica para salir, pois a célula morre e o solta. Pero o ideal sería que se conseguiría que antes de entrar xa morrera, ou antes de reproducirse o virus, que morrera a célula. Que causa iso? Pois que algunhas veces a célula sigue viva e ese ADN que está alterado fai que a inmunidade tamén este alterada, que non se reconozca ben a célula e que os mecanismos, as células que se encargan de defender o organismo, ataquen a esa célula. Bueno, esos son temas que vemos despois ou que despois se pode preguntar. Bueno, entramos entonces no tema da poliomielitis, do virus da poliomielitis, que cada virus ten a capacidade de infectar un tipo de células. No caso da poliomielitis, ele entra a través da boca, normalmente en sitios con falta de higiene, porque a vía é fecal oral, a partir de unha mala limpieza, de non existir alcantarillado, de que se tocan as cousas cas mans e despois non se lavan as mans, pois entra na boca ou incluso a través da vía respiratoria, pasa ao intestino e ali as células do intestino son as dianas onde o virus ataca, penetra e se reproduce. Como dixemos que cada célula se multiplica hasta o infinito, cada célula solta 100 a 1000 virus e logo eso se vai multiplicando continuamente hasta cantidades infinitas de virus e resulta que normalmente as enfermedades víricas, como a gripe, por exemplo, son moi transmisibles, vamos, que poden afectar a casi todo o mundo a vez, porque hai tantísimos virus, a pesar do seu tamaño, de que consiguen chegar a todo o mundo. Unha das cousas moi importantes das que non se falou no tema do coronavirus foi do inóculo, que é que cando un recibe o virus non é o mismo que reciba unha andanada que reciba algún virus solto que hai no ambiente, claro. Entonces, se un non usa mascarilla e lle tose o que ten enfrente, pois esa é unha andanada de virus e evidentemente entran moitos máis virus e o organismo se va a multiplicar moito máis rápido antes de que o organismo tome medidas. O que fan as vacinas é conseguir que eses virus
que o organismo reaccione tan pronto, o que non conseguía antes, que reaccione tan pronto que os virus non cheguen a atacar a célula, ou se atacan que non sean capaces de reproducirse. Pero, bueno, o asunto é que non cheguen xa a células que sean eliminadas antes no camiño. En cambio, o outro virus, bueno, despois falaremos da outra vía de entrada, que é a do virus do papiloma. Na poliomielitis, que, como dixemos, é unha enfermedad que é moi contagiosa, despois de que se padece, deixa inmunidade, como a maioría das enfermedades. O sea, o organismo conseguiu xa que as células que defenden o organismo, as células da inmunidade, pois que teñan aprendida a lección e que poidan reaccionar rapidamente. Entonces a polio realmente é unha enfermedade moi contagiosa, pero non é moi, en certo modo non é moi dañina. O que pasa é que nos casos en que hai realmente maldad da enfermedade é moi grave, non? Pero, como vedes aí, no 99% dos que teñen a polio, que contagiaron a polio, ou que se infectaron coa polio, curan, con máis ou menos síntomas, a veces síntomas sencillos, con un catarro, ou incluso sin ningún síntoma, sin enterarte, como pasaba co COVID, que se podía ter o COVID e non sentir nada. Entonces, o 99% non teñen problemas, e só o 1% poden ter problemas serios de parálisis normalmente de unha extremidade e da morte. Eu puxen ali polio infantil, entre comillas, porque realmente é unha enfermedade infantil, pero hai adultos que a sufriron, adultos famosos. Bueno, esta era unha diapositiva similar, só para que se vexa que dese 1% hai unha polio que afecta sobre todo a columna, onde están as neuronas, pero non se reproducen as neuronas, e ao que chega, os produtos tóxicos do virus afectan as neuronas da columna espiñal, ou poden afectar o bulbo e a columna. O bulbo é o sitio da cabeza onde están todos os sistemas de control autónomo, independiente da nosa vontade, da respiración, de si temos frío tiritamos, de si temos calor sudamos, do ritmo de corazón, de todas as cousas que funcionan de por sí sin necesidade de estar pendiente delas. Algúnas desas cousas, como o latido do corazón, se nos poñemos nervosos, pois se acelera, podemos ter palpitacións, podemos ter opresión no peito, todo iso depende do sistema nervoso vegetativo que está sobre todo centrado no bulbo. E logo hai a polio vulvar, que é a máis rara. Pero, cando afecta ese sitio no centro de control de todo o organismo, evidentemente hai un problema moito máis grave que unha parálise. Pode haber unha parálise da musculatura respiratoria e a morte. Bueno, ese é o sitio onde ataca a polio. A polio nunca ataca a parte das sensacións. Hai uns cables que nos levan as sensacións do corpo ao cerebro, donde a través dos cables nos sentimos o dolor, o calor, os pinchazos, todo tipo de sensacións, sobre todo de piel, pero tamén da vista, do oído, todas esas sensacións chega a través de un cableado. E logo hai outro cableado que sale do cerebro e que é capaz de producir movimento. Pois na polio o que está afectado é a parte do movimento, para nada o resto. Nin tampouco está afectado a corteza cerebral, onde pensamos, onde temos toda a vida intelectiva, a vida de relación. Bueno, isto é o que pasaba con a polio en aquel momento, que había moitos nenos que tiñan a polio con afectación vulvar e que temporalmente, mentras o sistema inmune non avanzaba no control da polio, antes se non chegaban a morrer, habíalles que poñer un pulmón artificial para que respiraran, porque nese momento estaba todo paralizado. Aquí chegou a ver,
así, había pulmóns artificiales en escala industrial para todos os nenos que necesitaban axuda, non? Para respirar. Foi cando se descubriu o ambo, ese ambo que se usa en reanimación para ventilar, foi cando se descubriu, e había, por unha parte, había sitios onde había pulmóns artificial, pero en outros sitios que non había, pois chegaron a parar facultades de enfermería e de medicina para que os que estaban os estudantes desa facultad que colleran un ambo e durante media hora cada un turnándose fora ventilando a un rapaz, hasta durante días hasta que conseguían que fora salindo adiante. E bueno, foi algo que se sigue usando o ambo, evidentemente. Bueno, isto serían secuelas. Como vedes, o problema nun rapaz en crecemento de que haxe unha parálisis e que hai unha atrofia do membro, se a un brazo, normalmente son membros inferiores, e todas estas deformidades. Isto é Frida Kahlo, que é unha pintora mexicana que padeceu a polio, e, bueno, nese cuadro tan aterrador, pois pon o dolor que sentía, porque un dos problemas que ten a polio, aparte dos problemas do movimento, é o dolor, porque se daña o nervo. Ao dañarse o nervo que é o cable que transmite a sensación, pois dá un cortocircuito e nós sentimos moitas veces dolor, ou unhas sensacións extrañas que nunca sentimos, que acorchamento, se nos tocan dolor en vez de sentir o tacto. Ese tipo de problemas, pois, o padeceu ela, non? Eso foi a forma de explicarnos o que sentía. Frida Kahlo. Este é o presidente Roosevelt, sempre na súa cadeira de rodas, e o presidente Roosevelt colleu a polio de moi maior xa. El xa había tido, estaba separado non oficialmente, pero de feito da súa parella, da súa muller, Eleanor Roosevelt, porque había engañado con outra, e, bueno, despois ela incluso conviviron por motivos políticos, e ela foi famosa tamén por a súa labor filantrópica e axudando a xente, cousas da política. E este é un autor, Donald Sutherland, que fixo esta serie, non sei se vos acordades, que era da Guerra de Corea, uns médicos que un pouco intentaban sacar de ferro o asunto, bromeando e facendo igual. Foi unha serie durante bastante tempo que foi bastante seguida. E tamén fixo Casanova de Fellini, a película. Unha das mellores películas de Fellini. Bueno, cal é o que nos interesa realmente, aparte das secuelas, das persoas que quedaron. En algún sitio leín que había 300.000 afectados polo síndrome, por la enfermedad, que tuveron a enfermedad en España, pareceme bastante, pero bueno. Eso significaría que en outros teria que haber 60, ou entre 30 e 60, non me salen as contas, que tuveran a polio. Non sei se algún de vos tuveches a polio, pero bueno. Bueno, tuvemos a suerte de que collimos a vacina, non? Casi que todos os que estamos aquí, que empezaron a probar no 52, e que no 55 xa se usaba. E logo, esta foi a vacina de virus inactivados de Salk. Pero despois sacaron unha vacina que foi moi importante naquel momento, que foi a de Sabin. No ano 57 se iniciaron os experimentos e autorizaron no 62. Esta vacina foi moi importante porque era de virus atenuados. Entonces, a ventaxa dos virus atenuados é que producen a inmunidade de comunidade. O de rebaño non me gusta, a inmunidade de grupo, porque esos virus que están domesticados non só están nas persoas que tomaron a vacuna, senón que se transmiten polo mismo mecanismo que o virus salvaxe, que o virus malo, os que non están vacinados.
Entonces, no momento onde había tanta pole, foi moi importante ese tipo de vacinas. Ahora mismo, aquí ponse a vacina de virus atenuados, a de SARC, porque a de Sabin, esos virus atenuados, en algún caso de personas con problemas de inmunidade, producía enfermedade tamén. Incluso se falou de pequenas epidemias, que ao final, a veces, nos engañan porque hubo epidemias causadas por o laboratorio que non guardou as normas debidas de fabricación e de control da vacina. Pero, bueno, sí é certo que os virus atenuados circulantes poden producir en algún caso raro a enfermedade. Sempre o que nos interesa, o sea, non existe nada, cando lles digan que existe algo que non fai mal ningún e que fai algún ben, non se pode, eso é increíble, non? Sempre hai unha parte positiva e unha parte negativa. O importante é que a parte positiva sea moito máis que a negativa. Iso é a proporción é o que estudiamos, non? Cando recomendamos algo. Isto era a vacina que, polo menos a min deron, no carboncito de azúcar, de pequeno. E isto foi a progresiva eliminación da enfermedade no mundo, a que ahora mismo son 3 virus, 3 tipos de virus, e só queda o número 1. O número 2 e o número 3 xa están desaparecidos, xa non hai casos últimamente. O primeiro sitio onde desapareceu foi en América, no 94, en Europa tardou un poquinho máis, porque se considera Europa a Turquía, e foi no 2002, ainda neste século. Pero isto significa, a erradicación non significa que hasta ese ano houbera, quer dicir que pasaron 5 anos sin haber ningún caso. Bueno, aquí fala de rexión libre de polio, pero, bueno, como vemos aquí, ainda houve algún caso de cada vez menos, pasaron de 174, 140, 72, este ano levaban 7, non creo que cheguen a 50, e sobre todo en países con unha infraestructura de sanidade bastante deficiente, como Afganistán, Pakistán, Nigeria, Malawi, ainda que Nigeria é un país rico que ten moitísimo petróleo, e Mozambique. Mozambique que só luz. Bueno, Nigeria é cero, por certo, xa non ten importancia. Bueno, iso todo ten que ver con as campañas de vacinación masivas. No momento en que se fan as cousas arregladamente, como aquí, con un sistema, non somos capaces de eliminar como pasou ca varíola. Bueno, este é o calendario vacunal que aquí non se aprecia, e aquí sería o que estamos facendo ahora, porque saibamos o que lle poñen os rapaces, que é 3 doses de vacina inactivada, unha variante da de Sabin, os 2, 4, 11 meses de vida, pero que van nunha vacuna que leva 6 virus. Leva o de hepatitis B, a difteria, tétanos, tosferina, e máis o herpes, bueno, o hemófilos influenza, que é outro tamén que causa moitas enfermedades respiratorias nos rapaces. Vale, isto, voltamos ás vacinas. Edward Jenner era un médico de cabeceira que, ademais, era un naturalista, foi o que descubreu, o que investigou, o que pasaba co cuco, o cuco, a cuca, mellor dito, o páxaro, deposita un dos seus ovos nun niño alleo, e logo ese paxariño, cando sale do ovo, o que fai é expulsar, botar para fora, iso é impresionante ver o vídeo, non? Bota para fora os ovos dos competidores, que son os que eran dali, os da nai. Incluso se naceron os polos, tamén os bota para fora. Ademais, os impuxa con toda a forza, normalmente cas costas para atrás, e os bota fora do niño. Bueno, pois el foi o que realmente descubriu eso, que o sea que tiña tempo para todo. Por outra parte, é unha persona que apenas viaxaba, que non saleu de dos outros sitios onde estuvo traballando. E a Londres foi porque non lle quedou máis remedio, porque claro, despois do esforzo que fixo,
non é normal. É normal que o convidaran. Bueno, pois Jenner foi o que conseguiu que todo o mundo se vacinara da varíola. E a varíola era unha cousa curiosa, porque a varíola era unha enfermedade que, como era vírica tamén, e incurable, había unha varíola de vacún, de gando vacún. Esa varíola pois producía unhas feridas con unha costra, se lavaban pústulas, e o que se facía era poñer esas pústulas, ese extracto, digamos, da pústula, o pus, se lle aplicaba con unha pequena lanceta, unha feridiña, aos rapaces. E iso producía inmunidade sen producir a varíola. E o que se estaba facendo hasta ese momento era que as persoas que habían tido varíola se lles quitaba esa mesma costra e se lle poñía. E entonces a maior parte tiñan enfermidade. En cambio, cada vacún, que ao final, como unha vacina atenuada, non había problema. E ele estuvo peleando contra os que usaban o sistema de inocular a vacina humana, porque non querían caer da burra, e seguían con ese tema, e dixeron que de unha maneira se podía poñer a de vacún, e ao final saleuse ca súa, pero, vamos, foi un mérito personal e de investigación e de demostrar unha vez tras outra de que ele tiña razón. Bueno, houve unha expedición que foi sponsorizada, pagada por un rei, que supoño que sona esta persona, que é galega, e nesa expedición na que iba un médico que era valenciano, se levou a unha serie de nenos con ese sistema da variola de atenuar a América para que poderan poñerlle a vacina a todos os americanos, que se pudo facer. Se enfrentaron a innumerables retos porque había moitos gobernadores que non querían saber nada a eso. Pero, bueno, ao final conseguiron un gran número de inoculacións e de salvar a moitas vidas de rapaces. Esta era a que cuidaba os nenos, ademais era de órdenes, que ali unha placa pequeniña, e fixeron unha película con ela, e o hospital este de Madrid ten o nombre dela. Non era enfermeira, pero, bueno, era unha cuidadora, e realmente os efectos comportouse como enfermeira, que parece que daquela non había o grado de enfermería, como é agora. Bueno, no 80, despois de uns anos de falta de novos casos, pois se declarou desaparecida. Foi o único caso, hasta o momento, de enfermedade contagiosa que se conseguira eliminar do mundo, dos seres humanos. E na polio estamos camiño deso, se non hai ninguna cousa rara. Bueno, aí non se ve a evolución das vacinas. Bueno, o importante das vacinas é que eso que empezamos de sacar extractos ou de unha mezcla da costra, do pus do paciente, a unha vacina que era purificada, ou unha vacina atenuada que se conseguía pasando o virus a través de, digamos, diversos obstáculos, de cada vez máis dificultad para que se podera reproducir, hasta que deixaba de facelo. E despois hai as novas vacinas que realmente só se utiliza unha parte do virus, nin sequera se utiliza o virus inactivado, que é a da gripe, non? Por iso, cando alguén di que puxen a vacina de gripe e teño gripe, iso é absurdo, non? Non se pode facer un porco de un xamón. O que si pode ocurrir é que, e agora nos damos conta de que esa marabunta de xente que viña a poñerse a vacina, estaba ali na sala de espera, pois seguramente se contaxiaban uns a outros, non? Dos catarros, non da gripe. En algún caso pode ser da gripe, pero era catarros, non? Ten a gripe, que a gripe é unha enfermedade con fiebre alta durante varios días e que obriga a estar na cama, non? Estaban por ali paseando. E, bueno, estas últimas vacinas xa non son nin siquiera o virus, non? As vacinas que se utilizaron, estas últimas de ARN que se utilizan para o COVID, son vacinas
donde eu non poño o virus, senón que dou a orden a células de que fabrican produtos contra o virus. É un cambio. Por iso funcionan tamén e por iso se poden elaborar a medida. Se cambia o virus e fan rapidamente unhas diferentes. Non hai que estar a facer un proceso aí de búsqueda de virus, multiplicación, buscar a parte que máis nos interesa, de logo ter un produto aí seleccionado. É moito máis complexo que facer o complexo de fabricar, pero non complexo de discurrir, evidentemente, porque o ARN foi un gran descubrimento. O ARN nas vacinas, quero dicir. Bueno, e agora xa pasamos ao virus do papiloma humano. Se alguén quere preguntar algo, porque a mellor estou dicindo moitas cousas que se salen do... ou non nos estou explicando ben, entón se alguén quere facer alguna pregunta non hai problema nenhum. Bueno, o virus do papiloma humano, como dixemos, o virus anterior da polio atacaba e se reproducía nas células do intestino, pero este donde se ataca, donde se reproduce, donde penetra e se reproduce nas células da piel, nas células as células donde a piel se forma realmente. E como pode entrar aí? Como pode chegar aí? Evidentemente a través de un pequeno, unha feridiña, un corte, unha rascadura, non? Ten que haber algo que faga que eso entre na piel para alcanzar a diana, onde se reproduce. O virus do papiloma humano, en realidad, son moitos virus diferentes, moitos tipos de virus diferentes, que teñen a particularidade que para a puñeta que nos fai é que cada virus ten unha capacidade de producir inmunidade, pero só para ese virus, non para ese tipo, non para os demais. Entón, se hai 160, resulta que cada un hai que pasalo para ter a inmunidade, todos podemos entender que é imposible eliminalo da humanidade. E prácticamente se pode dicir que se non queremos o 100, nos dá igual o 50%, tuvemos en algún momento o virus con nós, con máis ou menos sintomatoloxía. Entón, isto é un exemplo, unha verruga é producido polo mismo virus, pero de diferente tipo que outros do que vamos a falar. Por exemplo, esta é unha verruga que normalmente cura sola no prazo, como todos os papilomavirus, salvo excepcións, que tamén falaremos. En 1 ou 2 anos o organismo é capaz de crear unha inmunidade suficiente para eliminarlo. As verrugas pasan solas. Podemos encomendarnos a San Benito, podemos botarlle o que queiramos, pero no fondo, se as tratamos con antiverrugas, que funciona, o que facemos é eliminar o externo, pero a verruga sigue aí. Non quer dizer que eliminemos a verruga, que desaparezca, ou que eliminemos o virus, ainda que desapareza a verruga. Bueno, eu poño porque sí que é un problema complicado, non? O das verrugas en este sitio é moi incómodo, porque algunhas outras verrugas se poden queimar, se poden tratar con crioterapia, que é queimar, con cirusía incluso, ainda que non dá moi bo resultado, pero aquí que facemos? É un problema bastante complicado, e ademais son moi estéticamente son desagradables e, bueno, dan bastante molestia. Este é outro tipo de verrugas frecuentes, que é do papiloma, donde o virus diferente, e o virus crece, o papiloma, a verruga, crece para dentro, pola presión, porque estamos encima do pé, e a tendencia é que se aplane e que crece hacia o interior. Teñen tratamento fácil, non hai problema. Estes son verrugas planas, outro tipo de virus, que nos contaxiamos, que é outro problema dos papilomas, que se é moi sensible, tes unha piel delicada para moitas cousas, pois é unha piel que se lesiona con facilidade, entonces estos nos contaxiamos a nós mesmos. Hai un tipo de personas que teñen asma, rinitis, conxuntivitis, problemas de piel e tal, que se chaman atópicos, e que teñen facilidade para coller todo tipo de infeccións, incluso herpes. E isto sería a verruga, o que se chama condiloma combinado, a verruga xenital, que é outro virus diferente.
outro tipo de virus, non outro virus diferente, outro tipo de virus papiloma. Bueno, hai 16 xéneros de estos efectos de zooloxía, 16 variantes, 16 familias, digamos, de virus, e que solamente das 16 hai 5 que afectan ao ser humano, alfa, beta, gamma, e nu. E dos 5, xa digo, hai 160, a veces dicen 200, a veces incluso 300, 160 tipos de virus que son os do papiloma. As verrugas plantares están producidas por esos tipos, 1, 2, 4, tal, non nos importa. Outras producen, ou un pode producir tamén as verrugas que temos todos, normales. As verrugas xenitais ou anais, porque son en zonas normalmente de piel, pero tamén poden ser en zonas como son os labios xenitais de mucosa, ou na boca, ou na farinxe. O sea, as partes que recubren o organismo, non só a piel normal. Entón, as verrugas xenitais están producidas por un tipo diferente e o importante é que, sobre todo, hai unha proporción de virus, de cada tipo de virus, que a tendencia é hacia un lado ou hacia outro, pero hai unha maioría de un tipo que produce certa enfermedade. Entonces, sabemos que os tipos 6 e 11 dan o 90% das verrugas xenitais, desas que podemos ver. E logo existen outras diferentes, que son 13 tipos, que son de transmisión sexual tamén, como as xenitais, pero que se consideran de alto risco de producir cáncer. E aí é onde nos metemos na vacina. O sea, que hai moitos tipos de virus, cada un especializado nunha zona, casi todos son benignos, aínda que sean feos, pero hai un grupo pequeno que poden producir cáncer a moi longo prazo, normalmente 20, 30 anos. Que producen? Que cáncer producen? Bueno, o hasta ahora, o que nos preocupaba era o cáncer de cervix, de cuello de útero. E por eso se vai a matrona, se fai a citoloxía, eso, para prevenir eso, para collelo a tempo, no? Cando ainda os cambios son leves, dado que tarda tantos anos en producir malignidade que teña importancia, que haxa que facer algo importante. Bien. Aí fala de 300 tipos. Non sei se está aquí. Bueno, aquí hai a proporción de cada virus en cada enfermedad, pero aquí estamos falando dos virus oncolóxicos, dos virus que producen daño, que non só son estéticamente feos, nin que produzcan molestias, sino que son, pois eso, que producen cáncer. E aparte, despois vemos o médico que estudiou isto, o cáncer de útero, de cuello de útero, e que conseguiu atopar a relación que había con eses papilomavirus, porque antes non se sabía. Entón, ele investigou e ele solo foi capaz de demostrar esa relación que había, que é prácticamente do 100%. Bueno, pero é que despois hai outros cánceres tamén producidos polo mismo virus. Esos cánceres son algúns moi poucos, ou sea, son poucos casos, son raros, pero son terribles, claro, porque os tumores de cabeza e de cuello, donde nós agora temos unha vía especial para mandalos cando os hospitamos, son tumores que, en canto crecen, ao ser nun sitio cerrado, producen grandes síntomas, gran daño, e aparte son moi difíciles de operar, porque a veces encontramos cousas que non podemos tocar cando operamos. Esos se demostrou que unha gran parte desos tumores era producido tamén por estes virus, por un tipo de virus. O tipo de virus máis frecuente que produce isto é, que iso sí que é importante, é o 16 e logo o 18. Isto en azul
sería toda a proporción de cánceres que son debidos a ese virus DC6. E sabemos que o azul é o que está detrás de todos, da maior parte. Aí vemos o cuello uterino, que é o 60%, o de vulva, o 70% é algo, bueno, todo, vagina, ano, pene, da farinxe, pola mesma causa. A farinxe é a maior parte, pero non todos os de farinxe, non todos os de farinxe son producidos por este virus, pero os que son producidos por virus, a maior parte son por este tipo de virus particular, o DC6. E na boca e logo na larinxe. Incluso hai un caso que non é cáncer, pero que é moi importante, de transmisión, que é o da nai ao fillo. Cando a nai ten nas súas partes uns papilomas, pois pode que o neno, que cando sale polo canal do parto é traumático, hai feridiñas, e que os aspire e que teña unha invasión de todo o aparato respiratorio por esos virus. Eso dá un problema moi serio, claro. Bueno, entonces, daqui ven que, bueno, non sei se sabedes a proporción de homosexuales que hai na poboación, non? Calcúlase que é un 5% de personas que teñen, que só disfrutan sexualmente con personas do mesmo sexo. Bueno, entonces, é unha proporción que, bueno, serían outros, serían de 7.000, pois, 6.000 habitantes, serían 300, non? Entonces, esos poden ter cánceres anales bueno, como os outros, todo tipo de cánceres onde hai relación, non? De pene, e incluso se propón homosexuales que se faga o que se fai en mulleres na vagina, non? O Papa Nicolau, porque sería unha forma de detectar precozmente ese tipo de cánceres producidos por este virus. No 76, entonces, foi cando se descubriu esa relación entre o cáncer de cervix e o papiloma, por este médico alemán, Harald Zurhausen, e no 2008, no 2006 foi aprobada a primeira vacina, e supoño que ao ver a efectividade, o éxito da vacina, se lle dou o premio Nobel 2 anos despois. En España se comercializou de pago no 2007, un ano despois de salir, e bueno, e agora realmente a OMS, a Organización Mundial de Sanidade, fomenta, está detrás de que todas as mulleres se vacinen coa vacina do papilomavirus, sobre todo en países con atraso, onde non se pode facer, non hai estrutura, onde haxa matronas, se poden facer a citoloxía do cervix, porque así se evitaría unha gran parte de cánceres, que algún día, ao mellor, conseguimos que non haxa que facer citoloxía, senón algún día é posible que ao estar todo o mundo vacinado, pois a citoloxía sobra, non? Pero, bueno, ainda está moi longe, non sei se veremos. E isto sería, outra vez, o calendario vacinal, e aquí sería o que se está poñendo do papiloma, non? En poboación infantil e en adulta de risco, a que se considera risco. Esa está coberta, non? Pola súa sección. Entón, na poboación infantil, entre 12 e 14 anos, se poñen 2 doses separadas 6 meses. E estas son as vacinas que hai. Aquí está se poñendo a do medio, a Gardasil. E que diferencia hai? Bueno, unha pequena diferencia de precio que despois vemos. E temos a bivalente, ou sea, dous virus co 16 ou 18, que son os que producen cáncer. E nada teñen que ver os que producen cáncer cos que dan os papilomas. Non teñen ninguna relación, o sea, son tipos diferentes, non? O sea que non nos temos que preocupar porque haxa un papiloma, que é algo que xa digo, se resolve normalmente el solo, no sentido de longo prazo de que produzca cáncer.
E logo despois a tetravalente, que é a Gardasil, que é a que se está poñendo, pois son 4 tipos de virus distintos. 6 e 11, o famoso 16 e 18, e 6 e 11, que tamén con menos proporción, con menos frecuencia, producen eses cánceres. E despois esta sería de luxo, porque xa, aparte de protexer de esos que producen cáncer, tamén protexe de moitos que producen ese papiloma, esa lesión visible externa. Bueno, está moi ben, pero é un poquinho máis cara, non parece que cubra tan ben como esta, o cáncer, que é o que nos interesa. Está cultivado en levadura de cervexa, o sea que non ten ningún poloto raro, aparte dos conservantes que son inevitables. Pero bueno, só ten ese sulfato de aluminio, que tampouco está demostrado ningún problema con ele. Bueno, isto despois. E estes serían os precios das vacinas. A Gardasil, que é máis moderna, cubre máis, pois é un pouco máis cara, tampouco moito máis, pero bueno, aquí está se poñendo a Gardasil en vez da Gardasil 9, que... Pero isto non o cubre seguridade social? Sí, entre 12 e 14 anos, sí. Ahora, 12 e 14 anos. Despois hai unha polémica de si unha persona que xa tuvo a infección, que a razón de que se poña esa edad para facelo antes de que haxa relacións e posibilidade de contagio. Entonces hai a polémica si unha persona que xa tuvo a enfermedade si pode poñela, que estimule un poquinho a inmunidade e que incluso preveña o cáncer de cervix. Parece que sí, que se pode poñer en personas, podese poñer en personas que incluso que teñen o cáncer, pero non está de momento justificado nin a través da Seguridade Social se cubre eso. Pero bueno, a Gardasil en esa edad, dentro de esa estado. E agora, como sabemos, se pon a nenos por esa razón, pola razón de que con menos proporción produce os cánceres de pene, que tamén son bastante raros, el 23 en todos estes anos, e produce os de, como dixemos, de cuello, farinxe, de lengua, de boca en xeral, e produce os anales, sobre todo en homosexual. E nada máis. Despois teño... Bueno, e aí di un artículo reciente de uns cataláns onde di que non hai problema ningún o poñer a vacina, podese ler, la infección persistente es la causa de cáncer de cuello y de un porcentaje de cánceres anogenitales de la área de cabeza y cuello. Las vacunas frente al virus han demostrado seguridad, o sea, inmunogenicidad, o sea, que fan que o corpo resista a infección, eficacia en la prevención de infecciones y lesiones o sea, prevención de lesiones y de infecciones y de lesiones precancerosas anogenitales cuando se administran previamente a la infección. La vigilancia de efectos adversos confirma que hay mucha seguridad, que no hay efectos adversos, puede haber un mareo polo pinchazo, pode haber algún síntoma catarral, como pasa con calquer vacuna vírica, pero bueno, non hubo grandes problemas de enfermedades conocidas. Su impacto poblacional é a reducción de la infección, lesiones precancerosas cervicales, que hasta ahora, como hai pouca experiencia, só se pode falar de lesiones precancerosas, porque ainda non dou tempo a que se viran cánceres, se prevenía cánceres ou non, pero as lesións precancerosas son anteriores ao cáncer. Se non hai lesións precancerosas, non hai cáncer. Entón, se ve que o impacto que é positivo, tanto nas lesións como nas verrugas, na que protege das verrugas, e pola primeira vez na reducción de cáncer de cuello uterino, que xa hai algún estudio que o demostra. E, bueno, entón di que sí que é recomendable a Asociación de Pediatría. E, bueno, agora creo que despois de insistir tanto sobra a falar dos beneficios da vacinación, que salva vidas. Non somos conscientes das que leva salvado porque
o que non sentimos e o que non vivimos e o que non sale no telediario non conta, non existe, pero a realidade é que se salvaron moitas vidas de persoas con varíola e con polio e con todas as outras, a difteria non digamos, todas as vacunas que se poñen salvaron vidas. Esta non, porque esta non salvou vidas no sentido da ausencia, pero a longo prazo tamén, sí. E axudan a combatir enfermedades, protegen, se poñemos nós, protegemos tamén ao noso entorno, aos nosos veciños, a nosa familia. É importante seguila toda a vida, porque agora se está insistindo a nivel nacional en que as vacinas que se deben seguir poñendo, a do tétanos, repetila, da gripe e da neumonía que están poñendo, é un plan nacional, prevén complicacións, porque para un virus que non ten tratamento, despois, se temos tempo para falar do síndrome postpolio. Sí, bueno, rápido, é unha presentación. Veremos que evitan todas as complicacións de persoas con as invalideces que logo van a sobrelevar toda a vida con recursos que hai que dedicar a eso. Promoven, como nos deixan libres de enfermedade, podemos dedicar a nosos esforzos a outras cousas, un dereito básico en cidadás, por iso entran no plan de vacinación nacional, estilo de vida saludable, son seguras e nada máis. Entón, ahora ponemos que tiña a parte da presentación do síndrome postpolio, que é rapidinho. Bueno, a particularidade do síndrome postpolio é que ocorre cando inesperadamente, 20, 30, 40 anos despois de que un tuvo a polio, entonces era o que faltaba. Entonces non se sabe, antes se pensaba que podía ser debido a que o virus quedaba aí no organismo e que un día, pola edad, disminución das defensas, que volvía a aparecer e a facer daño, non? Pero iso é improbable, porque, como dixemos, o virus se reproduce no intestino e a través da sangre chega ao sistema nervoso, e non ten moito sentido eso, non? Que ocurre sin que se vexan claramente nos análisis, nas pruebas de anticuerpos e todo eso. Entonces, o que se pensa hoxe en día é que iso é debido a que cando hubo a enfermedade, moitas das neuronas, como consecuencia deso, a atrofia muscular, moitas das neuronas morreron, entonces queda unha carga escasa de neuronas. Co Alzheimer pasa algo parecido. Bueno, se o que ten moitas neuronas e as mantén, ten máis posibilidades de non ter Alzheimer que o que ten moita cabeza, non? Pero iso tamén depende da intensidade da enfermedade, da herencia e todo eso. Pero se o número de neuronas é reducido, é máis fácil que nos afecte o Alzheimer. E se o número de neuronas motoras é máis reducido, é máis fácil que cos anos que teñamos problemas cas neuronas motoras, porque as poucas que hai non dan controlado, non? Bueno, pois iso é un grupo de enfermedades que pode incluir incluso a parálisis respiratoria, problemas da fala, todo o que se move no organismo con un músculo pode estar afectado, menos o corazón, porque o corazón é diferente. O corazón ten un músculo que é autónomo, non depende do sistema nervioso. É unha cousa curiosa. O corazón late, pode acelerarse ou tal por influencia do sistema nervioso, pero ele ten o seu propio latido, é unha musculatura diferente á do resto do corpo. Entonces, xa digo, entre 30 e 40 anos despois da polio, só afecta a persoas que tuveron polio,
e produce eso, debilidade muscular, porque o músculo, se non ten neuronas ao seu cargo, non traballa, produce sensación de agotamento, de que algo non marcha ben, e despois pode producir, como dicía, problemas por a lengua para tragar, porque hai músculos no aparato digestivo para mandar o alimento hacia baixo, non baixa por gravedade. Todo iso se altera e pode dar sintomatoloxía ou non funcionar ben. Pode dar problemas de sono incluso, e pode haber problemas de regulación de temperatura, como falamos do bulbo, que tamén regula a temperatura. Se dañaron neuronas do bulbo, pode haber daño aí tamén. Pode producir... Bueno, o curioso é que depende de unhas cousas que son normales, que lo entendemos en todas as enfermedades, que ese síndrome pospolio depende da gravedade que tuvera ao principio a enfermedade e da edad a que empezou. Canto máis vello nos colla, máis grave é o síndrome pospolio. O sea, que é máis grave en persoas maiores que acollen que en nenos. En cambio, é curioso, a recuperación, o sea, a gravedade depende, canto máis rápida fora a recuperación da enfermedade, unha vez que se tuvo, máis grave é o síndrome pospolio. E canto máis actividade se fixera, rehabilitación, intentando repoñerse o antes posible, máis grave é o síndrome pospolio. Iso é un pouco difícil de entender. Me vai un poquinho a favor deso, de que se forzaron as cousas e de que se perdeu máis do que se ganou, pero vai un poquinho contra do que pensamos todos do que a fisioterapia, a rehabilitación, de volver a poñer en marcha todo. O sea que neste caso non era conveniente facer que as cousas había que deixar que o tempo actuara. As complicacións son, non funcionar ben as pernas, caídas, o cansancio que dixen antes de que algo non funciona ben, a dor que hai propia do problema neurolóxico e tamén de non poder facer nada, problemas para alimentarse, para respirar, para beber, todo isto. Insuficiencia respiratoria, os músculos que nos fan mover o pulmón tampouco traballan, e logo as cousas que nos empeoran, os que non tuvemos a polio, a obesidade, fumar, a inmovilización prolongada, algúns medicamentos, pois con máis razón fan efecto no síndrome pospolio. E a descalcificación, por lo que un pode levar unha vida activa como unha persona que non teña o problema, os problemas de sono, apneas de sono, e as pernas inquietas, que son bastante frecuentes na población xeral, pois aquí é moito peor porque hai máis motivos. Non está, depende da musculatura. Tratamento. Xa dixemos que non existía ningún tratamento para as enfermedades víricas. O tratamento é a rehabilitación no síndrome pospolio, e o tratamento sintomático, dolor paracetamol, ibuprofeno, o que damos sempre cando non hai nada que dar. Aforro de enerxía, que sería non forzar, porque xa vimos que funcionaba mal naquele momento, agora se segue recomendando evitar forzar as cousas, se un ten que parar, non empeñarse en seguir, respetar o ritmo do corpo, todo o que sea fisioterapia como calquera, un exercicio moderado, o sea, saber as limitacións e aproveitar o que se poida, hasta esa limitación, hasta onde non chegue, sin forzar. E iso é... Logo, se hai problemas da fonación, que tamén son músculos na garganta para falar, pois ir a un especialista, o tratamento da apnea do sono, que xa sabemos que é a máscara de presión, e, bueno, o que dixen, os medicamentos.
Bueno, despois as recomendacións que se fan a todas as persoas que teñen limitacións da mobilidade, evitar as caídas, ou evitar as alfombras, usar un calzado cerrado, unha zapatilla aberta, un zapato que colla ben o pé, e apoios nas paredes, que hai subvencións tamén da Xunta para iso, para poñer tubos na parede para poder agarrarse, para ir ao baño ou por andar pola casa, todo iso. E, evidentemente, non fumar, iso xa cae de feixo. E iso é todo. O sea, que ao final termina, como todo o mundo, con necesidade de cuidarse. E, mira, logo os problemas psicolóxicos desas limitacións e da fatiga e todos os síntomas que hai que non axudan para nada. E os grupos de apoio, se hai, como din, tantos persoas que padecen a polio, pois habrá unha porción tamén grande de persoas que teñen o síndrome pós-polio e grupos donde a gran ventaxa destes tempos é que a través de internet non se pode comunicar, organizar reunións, buscar axudas que as hai e todo ese tipo de cousas. Iso sí que evolucionamos máis do que podíamos imaginar hai 30 anos. Bueno, e iso é todo. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Tutto il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Amore, io ti amo a te, ti voglio bene. Il cielo este sarà di nostro amore. Se così resta con me, io con te sempre. Dalla vita sarò con il mio cuore. Amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Se tu lontano ti vai sarò